Somos un país vivo, diso non hai dúbida. Vale, sí, xa sabemos que a nosa pirámide é regresiva, é seica ten forma de bulbo, é bla bla bla. Pero somos un pobo vivo, intenso, e estamos aquí, nós, con talento, forza, ideas e creatividade. Alimentámonos ben, xa se sabe, e iso danos tanta enerxía, moita enerxía, mesmo nos excedemos. Tamén temos un chisco de excedente en baixa autoestima e vitimismo. É certo, non podemos ser perfectas. En fin, non hai nada perfecto. Mas de todo se sae. Hai que estar as duras e as maduras. Somos un país cheo de recursos, unha pedra do porriño en bruto. Temos a forza das ondas de Baroña e a firmeza das penas de Rodas. Témolo todo. Se o temos todo, que é o que falla? É normal que máis de 600.000 persoas en Galiza estean en risco de exclusión social? Queremos unhas condicións de vida dignas. Nada de que a banca quede coas nosas casiñas. Non aguanto máis. Dación en pagamento e prohibición do desaloxo xa. Si, si, si. E que é iso de que nos corten a auga, o gas ou a luz? O 14% dos galegos e galegas estamos aterecidas de frío, porque o recibo da luz é hoxe un 77% máis caro que hai 5 anos. Que roubo! En Galiza exportamos o 40% da nosa enerxía, e a pesar diso temos as tarifas máis caras de todo o estado. O país cheo de encoros, minicentrais, parques eólicos, e total, vai a facturas. Nós queremos unha tarifa eléctrica galega, apoiar as enerxías renovables, o autoconsumo e quitarlle os impostos ao sol, que para 3 meses que o temos. Ai, o verán. O reencontro coa familia, coas amizades, tantas e tantos que emigrades, 60 mozos e mozas ao mes. Buah, cando volvedes é unha festa e queremos que quededes para celebrálo todos os días. E tamén para traballar con condicións laborais dignas, que por aquí o 45% das persoas asalariadas non chegamos a 1000 euristas, e coa última reforma laboral estamos tan vendidas como os nosos montes co eucalipto. Compre cuidármonos, porque somos o mellor recurso deste país tan rico. Compre subírmonos o salario mínimo e loitar contra a precariedade tendo plenas competencias. Para gobernar sobre o noso emprego, antes temos que telo. En Galiza, máis do 18% da xente está no paro, e hai unha chea de cousas que podemos facer para solucionar isto. Potenciar a nosa industria, apoiar as persoas autónomas e o pequeno comercio, rebaixar os impostos que afogan as pequenas empresas e as cooperativas, apoiar o sector agrogandeiro, a pesca, o naval, a investigación para a innovación e o desenvolvemento... Sí, iso mesmo, desenvolvamos o que temos. Os nosos talentos cos nosos recursos, cunha banca pública e cunha axencia tributaria propia, para crearmos aquí emprego e riqueza. Temos unha chea de sabedoría das nosas vellas e dos nosos vellos. É preciso subírmonos xa as pensións mínimas ata os 900 euros, que agora son as máis baixas do Estado, e restablecer a xubilación aos 65 anos, que tampouco hai que traballar tanto. Despois poñémonos doentes e tennos que dar tempo a restituir o dereito universal á sanidade pública e a suprimilo co pagamento. Queremos que os nosos impostos garantan os nosos dereitos. Non imos deixar que privaticen o que é noso. Nós non buscamos paraísos. Xa o temos baixo os pés. E que convén facer cando votemos? Pois votar con forza e ímpetu. E non facer. Vouche demostrar que o meu pobo non é decadente. Se Galiza está nas Cortes españolas, garantiremos que se fale dos nosos problemas, dos problemas reais do día a día. Non chegar a fin de mes, as condicións laborais de merda, a mala xestión da vivenda e dos comedores escolares, a crise do leite e da pesca, os trens que non conectan as nosas vilas, o machismo que nos mata, as listaxes de espera desesperantes, a homofobia que nos reprime, os atrancos todos para vivir na nosa lingua, as peaxes, as preferentes, os proxectos megamineiros, a corrupción... Ás veces semella que temos que escoller entre o cambio político no Estado ou que Galiza teña representación nas Cortes. Pois non, non temos por que escoller. Debía ter máis clara a orde de prioridades. Habemos conseguir as dúas. E habemos facelo desde nós, sendo o que somos. Non nos gustan os playbacks. O noso pobo ten voz propia.